o punto 12, espera un momentinho. O punto 12. O punto 12, estamos todos, faltan dous. Van a intervir? Non. Depende de que, claro, porque se cambia a moción. Neste caso, bueno, había 4... Para, tranquilo. Non pasa nada. Primeiro punto, dar conta das resolucións da alcaldía. Dase conta. Segundo punto, solicitudes de comparecencia. Non hai solicitudes de comparecencia. Tercer punto, hai unha votación dunha urxencia dunha moción de BNG que todos sostendes, esta mañá se repartiu. Votamos a urxencia, creo que por unanimidade, non hai problema, entonces pasaría a ser a última moción. Como vamos a debatir solo unha, vamos a debatir unha de AER. AER propuxo na Xunta de Voceiros que non vai dar tempo a máis. Pero isto hoxe é unha barbaridade. Por iso dixen que viñerades antes porque non dá tempo. Pero bueno, vai a dar tempo a unha, e depois os robos e as preguntas. O tema é, na Xunta de Voceiros se propuxo que a primeira moción por parte de AER fora a de servicio de emerxencias, non? Sí. Ben, noutras veces, excepcionalmente tamén se tratou, esta é outra excepción que se propoñe, pero me dá igual, é o turno de AER. En este momento, se os grupos entenden que teñen preparada a moción para o debate, porque, bueno, sería a terceira, podíamos acordar que se debata esta e non a outra. A proposta é que AER, neste punto, cambia a moción, a primeira moción a debate, en vez de ser a que estaba prevista, que é a de emerxencias, pois que sexa a de regulamento de ordenanzas do Servicio de Abastecemento e Saneamento. Entraría igual dun pleno normal. Un pleno normal que non fora como ese entraría, seguramente. Entrarían. A ver, algún problema? Se non hai problemas por parte dos voceiros, tiramos así. Vale? Pois ben, entón, queda incorporada como cuarta moción, ou como última moción, a do bloque, e ten a palabra o señor Crespo, para rematar o seu ciclo de concelleiro. Sí, é normal. Nas últimas datas atopámonos... Vou ler a moción. Nas últimas datas atopámonos con varios casos nos que, debido a pouca claridade do regulamento sobre abastecemento e saneamento de auga deste Concello, estánse dando atrancos na resolución de conflitos coa empresa concesionaria do servizo. Falamos da Aqualia. Un dos casos máis coñecidos é o de querer darse de baixa do servizo, onde o caso dun usuario foi refletido en diversos medios de comunicación. Nos relavo de Galicia, o 16 de abril deste ano, recollese textualmente. O Goberno local de Redondela analizará coa empresa concesionaria Aqualia cal é o tempo medio de resposta para terminar unha baixa do Servicio de Abastecemento e Saneamento e tamén abordará os pormenores da xestión. A voceira do Goberno Municipal, a tenente alcalde María del Carmen Amoedo, manterá unha reunión coa empresa concesionaria para abordar estas cuestións. Amoedo pensa que o caso denunciado por un cidadán que tivo que agardar 6 meses para poder darse de baixa, mentre se seguían cobrando un servicio que non recibía, pode que non sexa a regla xeral, polo que temos que ver o tempo medio que custa a maioría dos cidadáns para comprobar se efectivamente son 6 meses de tramitación ou un prazo máis curto. De calquera xeito, a Amoedo non lle parece exagerado un prazo de 6 meses para darse de baixa, dando o traballo acumulado que teñen a administración e as empresas concesionarias. A pesar de que o prazo non lle parece exagerado ao grupo do Goberno do PP, a nós si non lo parece. Este non é o maior problema. O maior problema, en este caso, que tanto dentro da empresa concesionaria como dentro do Concello se informa a veciñanza que quere facer este trámite que o regulamento non o permite. Consideramos que este problema ven por unha falta de claridade no regulamento, xa que non ten recollido de xeito explícito o dereito a darse de baixa do servizo, pero si se esclarece que pode dar lugar a baixa dos servizos se non se pagan dos recibos. Tamén no caso de certos cobros que efectúa a Aqualia, alto do servizo, fugas ocultas, non atopamos nas ordenanzas correspondentes os correspondentes prezos a aplicar. Estes prezos deberían estar recollidos no correspondente ordenanza fiscal, xa que son prezos públicos. A pesar de que pedimos por escrito que se celebrara a comisión correspondente para tratar estes temas, a día de hoxe atopámonos coa calada por resposta. O único que sabemos do tema foi o publicado en prensa. Sabemos que a potestade de convocar as correspondentes comisións recae no equipo de goberno, pero visto que non se convocan, temos a obriga de traer esta moción ao pleno con intención de estudar unha mellora deste regulamento e destas ordenanzas, tanto nos temas expostos como noutros que se poidan atopar ao longo do estudo. Por todo anteriormente exposto, propoñemos ao pleno o seguinte acordo. Instar o Goberno Municipal que convoque as comisións correspondentes para a revisión dos regulamentos e ordenanzas fiscais de servizo de auga e saneamento. Ben, poñendo por diante que nós estamos a prol da remunicipalización de moitos destos servizos, o mínimo que podemos facer é apoiar a máxima transparencia dos mesmos. A ordenanza reguladora da taxa por servicios de distribución de auga, gas, electricidade e outros abastecementos públicos prestados
por entes locais, no seu artículo 11 di que a declaración da baixa do padrón da tasa ou a petición presentada por rexistro da solicitud da baixa do servizo, cando se acabe ou remate a necesidade deste, surtirá efecto no período natural seguinte o da presentación da solicitude, cuxo período é trimestral. No prego de condicións que rixen a concesión administrativa de xestión integral do Servicio de Suministro de Auga Potable e Saneamento, elaborado polo Concello e a empresa concesionaria, establécese a obriga do cumprimento das leis de base do réxime local, así como os reglamentos e lexislacións do Estado no tocante a dereito administrativo. No artigo 21 dictamina que cando as normas reguladoras dos procedementos non fixan un prazo máximo para dictar unha resolución, este prazo será de 3 meses. Polo conseguinte, a vista da legislación estatal e os propios reglamentos municipais, 6 meses para dictar unha resolución non só nos parece excesivo, senón que é unha falta por parte da Administración ou pola parte das concesionarias dos servicios públicos privatizados. Ademais, incumpre os principios xerais que rixen na Lei 40/2015 do 1 de outubro do réxime xurídico do sector público, que determina a prestanza dun servizo efectivo, eficaz e áxil aos cidadáns nos procedementos administrativos e na xestión dos mesmos. Por iso, estamos de acordo coa necesidade destas comisións para poder facilitar a información dun xeito máis claro aos veciños de Redondela. Nada máis. Señor González, ten a palabra. Bueno, pois a moción que presenta a agrupación de lectores ten que ver coa a denuncia feita en concreto por un veciño sobre as dificultades que se atopou para poder darse de baixa do servicio de saneamento, de abastecemento de auga e saneamento, e, bueno, pois que o que remite todo o procedimento é a unha modificación da ordenanza fiscal, non? Porque quero recordar tamén que hai unha modificación do regulamento do saneamento que se aprobou no ano 2014, pero que, en todo caso, non se vería moi afectado, non? Nos, pois sí, pensamos que podería actualizar. Tamén temos coñecemento de algúns veciños que teñen feito o procedimento e non lle ten aparecido este problema, tamén queremos decilo. É dicir, algún veciño preguntando, ainda que a concelleira do Partido Popular dice que os do Bloque non falamos con ninguén, pero, bueno, nos falamos cousas interesantes, non a tontería. Pois sí que teñen dito que, bueno, que todo o procedimento e tal, pois que non lle teñen, que ten dado de baixa o saneamento e que non, pero, bueno, tendo eso en conta, que si hai que abordar o traballo nesta área como noutras, pois que vamos a facelo. Temos medo de que isto poida ser aproveitado polo equipo de goberno para subir as taxas. Eso sí que é o medo que a nós se nos plantexa. Porque, bueno, pois sabemos que unha das cousas que está plantexando sempre o equipo de goberno é que as taxas hai que actualizalas, etcétera, etcétera. Entonces é o medo que a nós se nos plantexa neste momento, non? E, bueno, eu quería rematar a miña intervención cunha cuestión que, bueno, que para nós non é agradable, para o Bloque Nacionalista Galego non é agradable, e ten a ver, bueno, pois coa Comisión de Servicio de Seguimento de Servicios Privatizados, coa toma de posesión de 2 concelleiros da agrupación de lectores neste pleno, e que nós intentamos abordamos na Xunta de Voceiros, que non se solucionou desde o noso punto de vista, e o Bloque Nacionalista Galego, pois, por favor, ten que se ciñera bueno, en relación a unha agresión que recibe un representante veciño. Señor González, vamos a ver. Señor González, por favor, espere un momentiño. Espere un momento. Aquí estamos a falar da convocatoria dunhas comisións determinadas. Ese tema o falamos en Xunta de Voceiros, si quere. Na Xunta de Voceiros falamos deste tema. Non ten nada que ver ese tema con isto. Entón, fale, bueno, pois, cando sexa, pois falamos na Xunta de Voceiros. Vos poñedes de lado
non me estou poñendo nin de un lado nin de outro. Nós falamos claro tamén na Xunta de Voceiros e non é obxecto de debate aquí. Aquí o que é obxecto de debate é a moción que presenta. Non ten nada que... Sí, pero en este caso vostede está centrando o debate nun tema que nada ten que ver con isto. Que non ten que ver con isto. O debate, efectivamente, cando fala dos veciños, se fala bueno, pois, de demora, de tal, eso é o debate. O outro é de outra cousa. Entón, falaremos na Xunta de Voceiros, se quere. Vale? Vale. Bueno, eu lle volvo a repetir que aquí se está permitindo, pois, de forma indirecta, tratar de distintos temas, pero usted neste tema foi de forma directa e non ten nada que ver coa moción. Na Xunta de Voceiros falaremos. Vale? Señor, sigue co... Bueno, ten un minuto máis. Se acabou. Señor Crespo, ten... Que esta moción que nos trae hoxe o Grupo AER sobre o regulamento e ordenanzas do Servizo de Abastecemento e Saneamento realmente, pois sí, ten estrutura de moción, non? Con exposición de motivos e acordo, pero creemos que, dentro do Partido Socialista, creemos que é máis ben un rogo, non? Porque realmente instar ao Grupo Municipal que convoca as comisións correspondentes para a revisión de regulamento de ordenanzas fiscais parecenos un rogo. Por lo tanto, eu creo que sí, que este debate que se poderá dar aquí hai que darlo, sobre todo, nas comisións. Por lo tanto, bueno, non imos debatir e, por lo tanto, vamos a apoiar esta moción que a nos parecenos un rogo, nada máis. O señor González, como sempre, fala destempo, de cousas distintas, mezcla todo, non sei exactamente se sabe que está nun pleno, como é o funcionamento do pleno, o que ten que debatir en cada caso, que o que ten que facer. Logo moléstase cando o alcalde o corrise, lle explica, non, el sigue coa súa altra, quere hilar, quere fiar, quere buscar un nexo de unión en determinadas cuestións que non veñen ao caso. Mire, señor González, di vostede que vostede fala cos veciños que non fala de tonterías. Que me quere decir? Que facendo referencia ao punto dos sindicatos considera que o que plantexaban os sindicatos eran tonterías e por iso vostede non falaba con eles? Era iso que vostede me quería decir? Ben, decirlle ao señor Crespo que, bueno, pois... e vostede o sabe, porque o viviron tamén moitas veces, que vostedes plantexan unha cousa a prensa e logo a prensa do que vostedes din, pois pon un pouco, pon todo, resume ou fai a súa interpretación. Ben, creo que vostede non falou comigo directamente, nin ninguén do seu grupo, eu lle dixen que 6 meses era pouco tempo de tramitación. Creo que non escoitou vostede a min decir iso. Pero aínda así, evidentemente, como vostede fala aquí, fai mención a que eu me iba a informar, iba a saber, efectivamente me informei, e lle digo que dende que esta persoa interesada solicitou abaixo o 21 de setembro, o 23 de setembro tiña a primeira resolución denegatoria, o 23 de setembro do 21 de setembro. Ben, despois de que o 29 de setembro esta persoa recepcionase esa notificación, o Concello solicita unha serie de documentación que non había no Concello dos boletíns oficiales da provincia, vale? Donde estaban esas ordenanzas publicadas que non aparecían. Ben, entón, por resumir, decirlle que esta persoa presentou o recurso de reposición o 4 de outubro. O 21 de outubro se lle contestou o recurso estimando o que esta persoa alegaba. E esta persoa presentou o 13 de febreiro dende o 21 de novembro, entendo porque tiña que recabar a súa información dentro do seu dereito do procedimento, que non se pode culpar o goberno de unha tramitación dun procedimento, vale? Entón, o 13 de febreiro esta persoa presenta a documentación que se lle requería para efectivamente facer esa baixa efectiva. E o 28 de febreiro, é dicir, presento o 13 de febreiro, se comprueba esa documentación, e o 28 de febreiro se fai a resolución, efectivamente, dando por boa esa baixa. E o 7 de marzo, dende o 28 de febreiro, o 7 de marzo, se lle comunica a Qualia. É dicir, que penso que neste caso
Evidentemente, os tempos están e se poden comprobar no expediente. Que podería ser moi curto? Pois por suposto que sí. Que o podemos facer máis fácil? Pois por suposto que sí. Pero que cada caso é un caso. Eu preguntei por outros casos e non se daba esa casuística. E non había esa problemática. Esa é a realidade. Entón, decirlle que, independentemente de todo isto, entendo que todo que sexa reunirnos para buscar melloras para modificar este tipo de cuestións, non hai ningún inconveniente, pero tamén decirlle que o que é. É dicir, o que temos claro é que as cotas que se pagan, as tasas de mantemento, son iso, tasas de mantemento. E que se todos os veciños, cada vez que non usan unha vivenda, deixan de pagar esa tasa de mantemento, sería insostible o servizo que damos a todos os veciños. Entón, isto é unha cuestión que vai máis alá de que porque un veciño nos fai unha denuncia, temos que plantexarnos na generalidade de todos os veciños e veciñas de Redondela. Que hai cousas que se poden mellorar, que hai cousas que non están suficientemente claras. Pois sí, como todo, evidentemente. Pero tamén que temos que ter o punto de vista general de toda a poboación de que, digamos que ten que ser un servicio que sea pagado por todos. E que, evidentemente, hai casos nos que esa baixa podese facer efectiva e que están contemplados nesa ordenanza, que creemos que pode haber algún máis, que o procedimento pode ser máis áxil se non hai que presentar tanta documentación, pois ao mellor sí, non lle digo que non, pero a realidade neste caso é que esta persoa presentou o 21 de setembro a súa solicitude de baixa e o 23 de setembro se lle contestou, é dicir, 2 días despois. Se fixo a resolución contestando, desestimando, evidentemente. El non estando de acordo, ten o dereito de facer un recurso de reposición. O fixo, pero fixo en febreiro. Entón, creo que debemos de todos, evidentemente, tamén ver como son os procedementos, vale? En principio, nada máis. Moitas gracias, señor Crespo. Tenga. Decirlo ao PSOE que sí, que é un rogo, claro que é un rogo. Isto nos pedimos por registro que se convocara, pedimos diferente información sobre as tasas que cobra a Aqualia, non se nos contestou, non se convocou a comisión, por eso trouxemos a pleno, porque non nos queda outro remedio. Nos facemos o traballo, intentamos leválo por os cauces correctos, non se nos fai caso, non se nos convoca, o decimos a moción, é potestade do alcalde, non nos queda outro que traer a pleno. Bueno, creo que estades mal informados tanto o BNG como o PP. Estades mal informados, sinceramente. Non é o único caso que tenen a baixa. É máis, ti vas a Aqualia e dices, peño a darme baixa o suministro de agua e dicen que non se pode según o regulamento. Xo dicen, porque fun eu personalmente a comprobar se me contaban que era verdade. Fun a oficina de Aqualia, fai 2 meses, 3, falei con eles, o bueno, o encargado deste tema. Despois, resulta que hoxe, claro, sabedes que a Aqualia tuvo unha multa por non ter un número de atención gratuito, non? Pois resulta que hoxe busquei o número de atención gratuito para chamar a Aqualia. Pois para topalo, vime tolo. E chamei a Aqualia. E chamei dicindo que chamaba de Redondela. E pregunteille, díxenlle que iba a comprar un piso. E que quería saber cal era a tasa de alta da Aqualia, non a do Concello. Se a do Concello non sei, a da Aqualia, vou a buscar, é esta. Tasa de alta que non está recollida en ninguna ordenanza fiscal, que debe estar recollida, porque debe ser un precio público. Nós queremos mellorar a ordenanza e o regulamento, porque se nos denuncian os veciños, podemos, bueno, ojalá denunciaran a Aqualia, devolver todo o que cobrou que non tiña que cobrar. Esa unha. E logo pregunto, se me quero dar de baixa, me podo dar de baixa? E me contestan, claro que podes dar de baixa. E isto, mira, non, perdona, en Redondela non está permitido darse de baixa. Entón, isto é o que hai. O problema ven, porque na ordenanza fiscal sí me recollida a posibilidade de darse de baixa. Pero no regulamento, hasta 2014 si viña, eso foi unha cousa que igual se nos pasou a todo, viña recollo que había que usar 15 días antes para darse de baixa. Ahora non ven. Ahora ven unha penalización. Se non pagas 2 meses, te van a baixa voluntaria, pero te están obligando a pagar esos 2 meses. E tan a baixa voluntaria. Logo, falamos de tasas, preguntamos polas tasas de reconexión. Preguntamos neste pleno. Miguel nos preguntamos onde estaban recollidas, porque a Aqualia te pon aquí, no te manda, que unha vez conseguido, despois de todos esos trámites que para ti é o normal, farragosos, cando debería ser un trámite 15 días, 2 días, os que fueran. Porque no Concello se dice tamén no Concello que non se pode dar de baixa, según regulamento. Eso é así, eso é a verdade. Non sei, os privilegiados que poden darse baixa non sei como fixeron. Por que che dicen?
É comprobado, eu, en directo, na oficina da Aqualia e por teléfono. Aqualia Contact, buscalo. E pon trámites de baixa. O pon. Pero bueno, non sei. Igual o mesmo non mo imaginei, ou non sei. Como último pleno. Bueno, esas que se preguntaban tasas de reconexión, fai referencia, no escrito que manda Aqualia, o veciño, e fai referencia á resolución da alcaldía, porque ti faz a resolución da alcaldía, pero a resolución da alcaldía fai referencia a esa tasa de reconexión que hai que pagar a Aqualia. Non está recollida en ningún lado. Podemos falar das acometidas. Como se pagan as acometidas da Aqualia? Onde está o cuadro de prezos públicos que ven no regulamento? Onde existe? Tives a ordenanza de Vigo, hai un cuadro de precios según tuberías, según os metros. Eso está todo recollido, porque ten que estar recollido nunha ordenanza fiscal. En Redondela non. Estamos incumplindo a lei. Nos traemos isto. O caso do veciño destapou. Nos con Aqualia sempre estamos mirando que fai campas ou as anchas. E campas ou as anchas. E se ustedes falan con Aqualia, pudo darnos unha resposta. Non ten que falar con Aqualia, ten que falar con nós. Os que lle dicen, vamos a facer unha reunión, vamos a falar desto. Eu falei co concelleiro, pero co concelleiro do ramo, con Miguel. E contei o caso. El parecía que me daba razón. E dice, convoca a comisión. Non a convocou. O pedimos por registro, creo que 2 veces. Falouse na Comisión de Bienestar Social tamén. De, hai que tocar isto, porque se quería hacer a exención. E falouse tamén o dixemos ali. Home, levamos meses esperando, non nos queda outro que terlo a pleno. Isto o que hai con Aqualia. Campa as súas anchas. Campa as súas anchas. Entón, eu quería que me responderan, que outro día preguntamos, levamos unha pregunta a pleno, en abril. Preguntamos onde están as tasas esas que piden de reconexión. Miguel empezou a hablarnos de se quitar grifos, de quitar contador, de pechar a vila, pero nos dixo onde están as tasas. E despois acaba dicindo, porque aparte, tal como está recollido na acta, que, bueno, entendo que o recolleron así porque é imposible entender o que quería decir. O concelleiro Álvarez Ballesteros resposta que a empresa concesionaria se desplaza do inmoble e pecha a pase de auga. Ninguén lle preguntou que facía concesionaria. Preguntamos onde estaba a tasa de reconexión. Precinta e saca para que o estudia. Cando hai unha reconexión, coma... Vaya rematando, señor Crespo. É evidente que o regulamento e a ordenanza fiscal se contradicen. É evidente que o regulamento trae recollida implícitamente que se pode dar de baixa, e antes o traía explícitamente. É evidente que en Aqualia en Vigo, en Aqualia en Santander, e en Aqualia en moitos concellos, hai un trámite para darse de baixa que está posto na página web do concello. En Redondela somos o único concello do mundo mundial onde non te podes dar de baixa dun contrato con unha empresa privada. Moitas gracias. Porque a conexión a pagas o concello, que é o que é obligatorio. Moitas gracias. Pensamos que a exposición de AER foi moi clara e non hai máis que engadir. Vamos a votar a favor. Moitas gracias. Señor González, ten a palabra. Eu o que quería decir, cando me cortou o alcalde, eso, que hai determinadas mocións que non nos reservamos o dereito a debatilas, non? Non este o caso, dixemos que vamos a apoiar. Eu non cuestiono que se o concelleiro ou voceiro da agrupación de eleitores fixo determinadas xestións sean boas ou malas. Eu estou expoñendo o que a nós tamén nos comentaron. E é certo que hai unha taxa fiscal, pero hai unha ordenanza que se aprobou no 2014, que todos aportamos, ou todos participamos na modificación da ordenanza anterior, todos os grupos, menos non adscritos, e que, bueno, que se nos pasou eso, certo? Se nos pasou. E o que aquí dixen eu na anterior intervención é que se hai que modificar a ordenanza fiscal, pois nós estamos para eso. Temos medo de que aproveite o equipo de goberno para subir as taxas. Reitero eso tamén. Pero bueno, para poñernos a traballar, xa o fixemos cando foi a modificación da ordenanza o regulamento de abastecemento e saneamento, e nesta non vamos a ter ningún problema. Señor Reguera, por favor. Sí. Bueno, pois nada, como dixen antes, esperar a que se convoquen as comisións para debatir, e, bueno, pois que se convoquen, non como a Comisión de Seguimento da P9, etcétera, que están sin convocar. Veremos e daremos as aportacións oportunas nesas comisións. Nada máis, vamos a votar a favor. Bueno, señor Crespo, o que eu fago é ir ao expediente e revisar as datas. Entón, lle digo que en un espacio de tempo entre novembro e febreiro que non hai tramitación por parte do interesado. Entón, non pode vostede contar os 6 meses como se fose a administración a que non estivese contestando a ese recurso. Insisto no mesmo. É dicir, é vostede que forma parte deste Concello, desta Administración, cando revisa esa documentación, ten que tamén
pois, decir obxectivamente como son os datos, porque, lle repito, penso que neste caso se contestou de forma rápida por parte do Departamento. É dicir, quen ten a potestade para resolver unha baixa ou non é o Concello. Vostede se empeña en que a cual é o malo da película. A cual fará moitas cousas mal. Non lle digo que non. E outras ben unha concesionaria e ten que cumprir un contrato. Punto. De momento. Entón, o que di aquí claramente é a base xurídica da que se fala nesta resolución da alcaldía, fan referencia ao regulamento, a legislación aplicable, o din eles, Regulamento do Servicio Municipal de Abastecemento, Saneamento e Depuración de Augas Residuais do Concello de Redondela. Ordenanza reguladora da taxa por servicios de distribución de auga, gas, electricidade e outros abastecementos públicos, incluídos os dereitos de enganche de liñas e colocación tal. Ordenanza reguladora da taxa de alcantarillado. É dicir, fan mención a regulamentos que están vixentes e que son en base aos cales se estiman ou desestiman as baixas. O que di o artigo 2 do Regulamento do Servicio Municipal de Abastecemento que os servicios de abastecemento de auga potable, saneamento e depuración de augas residuais do Concello de Redondela terán en todo momento condición de servicios públicos municipais de recepción obrigatoria. É o que di. É o que di. Entón, que temos que revisar determinadas cuestións para melloralas, para facer o trámite máis fácil para os veciños e veciñas? Sí, non hai ningún inconvinte. Se fará esa comisión. Pero tamén lle digo que non deberíamos de ir a personalizar en determinados expedientes en concreto, que debemos de ir a generalidade. E a generalidade de si creemos que se pode dar unha baixa sí ou sí, sin que haxa unha causa concreta que a justifique, porque senón o servicio será insostible, o servicio de mantemento. Porque se damos a posibilidade de que se den baixas porque sí, sin unha motivación concreta, o servicio non se pode manter. Esa é a realidade. Entón, en principio, nos imos apoiar esta solicitude de instar o Goberno a que convoque a comisión, e, bueno, o meu compañeiro a convocará, supoño que dun xeito rápido para que poidamos visualizar e ver que modificacións se poden facer. Nada máis. Moitas gracias, señor Crespo. Bueno, nos non dixemos en ningún momento que non se lle contestara o usuario. E pusemos este exemplo e conocemos máis casos. Non dixemos que non se contestara, pero ao final, deixo a razón, e tardouse casi 6 meses. Punto pelota. Non, pero non vamos a falar deso. Estamos falando dunha necesidade do regulamento. Dígame vostede, para darte alta a Aqualia, se poste o contador, te cobran 13,20, e se non poste te cobran 58,85. Dígame vostede onde está esa taxa recollida. Porque ten que estar recollida. Dígame vostede onde está o cadro de precios, o cadro de precios público, para as acometidas que fai a Aqualia. Dígame vostede onde está. É o que estamos falando. Este é un exemplo, e usted se centra no exemplo. Nos utilizamos un exemplo para ir a un todo. Pero a usted lle gusta sempre facer estas cousiñas. E seguimos falando do tema. Hai un problema. Na ordenanza se recolle que se pode dar de baixa. Vostede recoñece que se pode dar de baixa. E al final se dan de baixa. Hai unha separación de augas domésticas e non domésticas, claramente. Pero non hai ninguna diferencia no trámite da baixa en augas domésticas ou domésticas. Non está recollido. Aquí se fixo unha excepción porque houve un veciño que guerreou. Senón, así estaba. Os informes son contraditorios. Nos fixemos un informe jurídico tamén, porque claro, antes de botar a boca para pacer, a lengua para pacer, pois preguntamos. Na oficina de consumo reconoceron, pasa que despois, aquí que manda, que recoñeceron que xenera indefensión este regulamento aos usuarios. O Concello de Vigo, o Concello de Santander, moi concellos, a maiores concellos, a OCU ten un modelo para irse baixa da Aqualia e das suministradoras de agua. Non están en quebra, ni marchan, a xente non se dá de baixa agua por vicio. Xa necesita a USA. E hai unha diferencia. A recepción obligatoria é a taxa que pagamos por conexión no Concello, que xa é bastante altiña é. E logo ti o te das de alto suministro con unha empresa privada. É como se mínimo deixan de baixa de un contrato. Vai pola lei de contratos. Teníamos un informe aquí que se queres te pasamos dun abogado. E o que hai que facer é, en vez de estar a discutir aquí, cando pedimos que se xuntara a comisión, se xuntara a comisión e falábamos do tema, e xa está. Porque aquí, por exemplo, o servicio lixo sí é obligatorio.
é un servicio obligatorio, non se pode demostrar que eso non. Neste caso, sí. Neste caso, isto é un contador que mostra que eso non. E aquí hai outra cousiña. A FEN, esta que traedes cousas aquí da FEN, a veces, cando se interesa, recomenda que contamina paga. Aquí, cando non estás usando auga, pagas. Pagas o saneamento, pagas a cuota fija no saneamento. Non estás contaminando, estás pagando. O sea, con contamina paga, regulación da FEN para as tarifas da auga, de suministro e de saneamento. Aquí non se está facendo eso. A cambiamos para o saneamento, obligando así que a xente que non consuma, quedamos de baixo, somos moi ecológicos, premiamos o no consumo, pero logo to enchufamos no saneamento. Logo se poden hacer máis cousiñas. Temos a separación solo de domiciliaria ou Vaya rematando, non señor domiciliaria. Crespo. Aí entran comercios, industrias, tal. Se pode separar máis, se pode separar comercios, industrias, pero tipo de prezos. O medio de que suban os prezos o Partido Popular, eso se vota en pleno. De momento temos a maioría, estamos de acordo, xa pasou. Non? É así. Moitas gracias, Eso non señor acabei. Crespo. E ao que comentaches de non participar en rematou o alguna seu moción, tempo, pois señor Crespo. non temos problema. O asunto do noso compañero particular se arreglou e nós o respaldamos 100%. De que falamos? Punto pelota. No, Estou no, contestándolle. No, E nada máis, me No. despido do pleno e que os vaya ben. Non, se non participades, nesa comisión xa non estabades, non pasa bueno, nada. xa está. Rematou o turno, non? Sí. Queda aprobada por unanimidade, entón? Sí, veña, pasamos.